Desde sempre, desde moito antes de que ti e máis eu naceramos, e mesmo antes que teus pais, meus pais, e os pais dos nosos pais naceran, o mar trouxonos a vida e o sustento, e nas súas beiras atopamos acubillo e protección. Pero ese mesmo mar tamén nos trouxo o frío, o medo e a morte. Pois eu, cando veñen os domingos a recoller, sempre agocho unhas cadeluchas e unhas castañas. Ai, eu tamén. A min dame que o prior e os seus monxes quedan con moito máis que o 10º que lles corresponde. Deus santo! A ver, Cardiel... Que é iso? Amicia! Amicia, que faz? Amicia! Esta muller toleou. Amicia! É mellor pedir axuda. Amicia, por favor, vamos! Está vivo! Axúdame, por favor! Axúdame! Veña, que xa falta pouco. Veña, aguantale aí. Non é boa idea, non é boa idea. Que facedes, tordas, mirándome así? Sacadelle a roupa, veña. Quen é este home? Demovindo do amor. Sandeces. Este home é un home que soportou moitas veces a dor. É mellor así. Como que é mellor así? Porque as miñas curas van doer. Non! Cardiel, non! Non! Tranquilo! Cardiel! Cardiel! Don Lopo. Prior. Tes que comer. Comer, entendes? Amicia! Amicia! Amicia. Son Don Lopo, señor destas terras, a quen lle debe respeto e vasalaxe. Acompáñame ao abade Reinaldo de Oliva, prior do mosteiro de San Miguel. Amicia! Ordénoche que saias. Se non é a pesar da amizade que tiña co teu marido, vereime obrigado a... Señor, prior. Hai 3 días un barco naufragou frente ás nosas costas. Seino. Entón saberás que enterramos 5 homes e 2 mulleres. Fomos nós que andemos o aviso. O que tal vez non saibas é que entre os restos do barco atopamos espadas, escudos e lanzas. Eran homes e mulleres belicosos, Amicia. Que importará iso agora? De mortos pouco lles poden valer as armas. Muller, sabemos que lle estás dando refuxo a un deses normandos. Que normandos? Amicia, que pensaría o teu marido de que lle deses a cubilla a un extraño? Don Lopo, con todos os meus respectos. Eu coñecía o meu home mellor que a ninguén, mellor incluso que os seus amigos.
E o meu home levou no mar. Como case leva como vos decides a ese extraño. Entón admíteo. Estás lle dando refuxo a un pagán. Prior, é vostede quen predica que hai que axudar aos indefensos. Pois iso fixen. Indefenso. Ti sabes do que son capaces eses animais? Arrasan con todo, queiman as nosas igrexas. Só lles interesa o que poidan roubar. O Señor obrou un milagre castigándoos con naufraxio. Esos viñas en comerciar? Parvadas, son piratas, non mercadores. Veñen aquí atraídos pola fama de Compostela. Estás lle dando refuxo a un ladrón, a un asasino, a un inimigo do noso Deus. Eu non o vexo así. Como te atreves a falarme así? Queremos velo con nosos propios ollos e asegurarnos, Amicia. Está enfermo e ten febre. Ni sequera está consciente. Dóuvole a miña palabra que en canto mellore, eu mesma vos lo levo para que comprobedes o que vos digo. Está enfermo. Ni sequera sabemos se vai sair desta. Está ben, agardaremos a que mellore para falar con el. Tes que andar con máis cuidado. Que é bo que xa poidas andar, pero non podes dar paseos por aí. Así te dá en falar. Mira, Cardiel, faltoulle tempo para ir contarlle a Don Lopo que te recolléramos na praia. E non me entendas mal. Ela non tiña mala intención, só tiña medo. E na que, sí, estou resentida porque a saber que historia lle fui contando. Pero pola súa culpa puidemos ter problemas todas, sobre todo a curandeira. É que o prior tenlle unha manía, sempre nos seus sermóns di non me gustan as súas artes. Claro. É que este é un sitio moi pequeno, tanto para o bo como para o malo. E a Don Lopo coñezo desde neno, pero o prior non. E non me fío del. Viva lá na illa Coelleira tan apartado de nós. A ver, non me fagas caso. O mellor é que simplemente desconfío porque non o coñezo. O dito. Non andes por aí dando voltas. O prior está empeñado en falar contigo e non sei o que pode pasar. Hai que andar con cuidado. Cuidado. Ademais, non sei o que quero falar contigo porque ti non das palabra. Mira para min. Non paro de falar porque hai tanto tempo que non tiña compañía. Virán máis. Falas a miña lingua. Virán máis como a mí. A que ven tanta ausente? O home do norte falou. Don Lopo, prior de Oliva. Einar, que é como se chama o home que recollemos na beira do mar, díxome que, coa chegada da primavera, os normandos tiñan pensado atacarnos. El sabe o noso idioma. Algo. Pero eu non é un deles. Non di que non ten trato con eles, pero así como os seus compatriotas sabe, polos pelegríns franceses, que en Compostela hai moitos tesouros. Díxenvolo, señor. E oíu, escoitou historias sobre a nosa terra e chamanlle Jacobsland. E tamén lle escoitou a ese clan seu que estaban agardando a que fixera bo tempo para nos vir atacar.
Einar quiso se adiantar a eles. Quiso tomar vantaxe e roubaron un barco. Non está orgulloso, pero di que os seus compañeiros sufriron o castigo do seu atrevemento e que se el se salvou da furia de Njord é porque o destino lle tiña deparada outra misión. Supersticións. Ese deus do mar seu non existe. É cousa de pagáns. E que máis che dixo? Que na primavera chegarían máis barcos. Cantos? Primeiro que chegarían uns poucos, e despois outros tantos, e despois moitos máis. Tantos como graus de area ten a nosa praia. Ilusa. O Normando enganoute coas súas palabras. Non son máis que piratas. Non, é un aviso. Einar pode nos axudar, el coñece as súas tácticas e a súa maneira de loitar. El? Normando? A lealdade dase máis en cans que en normandos. Que nos pode asegurar que non cambiará de bando cando cheguen os seus. Amiciña, amiciña. Isto é o colmo. Hai que avisar o rei, señor. O rei? O rei é só un neno. E súas rexentes andan moi ocupadas coas súas intrigas. Porque sempre ocupárdenos. O exército do bispo Sisnando xa venceu as hostes normandas noutras ocasións. Os normandos han nos matar antes de que chegue a axuda. Si é que chega. Que insinúas? Coida as túas palabras. Imos confiar as nosas vidas ás argucias dun infiel. El ten os seus deuses e os seus costumes, pero está disposto a renunciar a eles. Está ben. Está ben. O futuro cobre unha néboa espesa e ninguén pode saber que nos deparará. No mellor dos casos, morreremos na batalla. Prior, mándelle recado ao bispo Sisnando, explicándolle a situación. Sí, señor. Meditarei a proposta do Normando. Para que me pides todo isto? Que estás facendo unha xaula para as galiñas? Today we fight! Tonight we dine with the Old Father of the Great Hall Valhalla! O bispo Sisnando quere expresarlle a súa gratitude por telo avisado da chegada dos normandos. Vai mandar tropas? Polo de agora non. A súa prioridade neste momento é defender Compostela. Pero, como mostra da súa gratitude, o vindeiro xoves enviarános unha carruaxe na que marcharemos algúns de nós a Compostela. Tras as súas murallas estaremos seguros. E que lles pasa aos demais?
Si apreciáis a vida destos homes, dámosvos 3 días para que reunades 1000 pezas de ouro. Normando, non temos ouro. Somos campesiños e levamos unha existencia austera. A cambio da vida deses bons cristiáns, podo ofrecervos roupa limpa e seca, mantas, 2 vacas e 3 moldios de sal. Suficiente para que vos recompoñades e podades seguir a vosa travesía. You fucking thief! We thought you were dead. Isa! Skalmard! Vikings! Skalmard! Bars! Let it be! Que pasou? Don Lopo bates en retirada, os normandos veñen cara aquí. E Inar? Non sei. Que faz? Ven comigo. Odin prepares a feast for these great warriors. Soon you will sit in his halls with your fathers and forefathers, drink mead from curved horns. And warriors will tell tales of your victories as they sit with you in Valhalla. I summon the Valkyries to carry you home. Idindo vos. Lopo. Sinto.
Establecéronse na illa do Mosteiro a espera de que veñan máis barcos. E agora que fan? Un funeral polos seus. Valhalla. E Einar? Ainda que estaba disposta a renunciar a eles por ti, teñen as súas costumes e os seus deuses. Supoño que é mellor así. Desde sempre, desde moito antes de que ti e máis eu naceramos, e mesmo antes de que teus pais, meus pais e os pais dos nosos pais naceran, o mar trouxo-nos o frío, o medo e a morte. Pero ese mesmo mar tamén nos trouxo a vida e o sustento. E nas súas beiras atopamos acubillo e protección. Terminou a viaxe, este o teu destino. Estás morto, estás ferido. Sobre a praia areia, sobre o paraíso, onde crece o final da terra. Só